lugar un moi importante que é un A xustiza recortada foi o tema que a nova puxe sobre a mesa o pasado venres pola tarde en nun acto celebrado no Hotel Mogai congregáronse de cer de veciños que participaron nun debate centrado no proxecto de reforma que prevé a desaparición dos xulgados das cabezas de partido tal como os coñecemos no día de hoxe. Neste encontro participaron Luis Villares Naveira, magistrado en Lugo e membro de Xuíces pola Democracia, José Manuel Fernández Varela, abogado e membro da Irmandade Xurídica Galega, e Xaquín Martínez Fernández, da plataforma en Defensa do Partido Judicial de Lemos. Sobre a mesa esta parte do sector que, dos sectores puxo que segundo os plans do Ministerio pasaríase a ter que depender dos tribunais provinciais de instancia e en principio non se prevería que houbera entes ou órganos radicados noutras zonas. Os representantes da abogacía e da xudicatura participantes neste encontro apostaron polos servizos de proximidade aos cidadáns, que vin pretenden destruirse coas novas medidas e coa nova lei. Neste senso, tamén criticaron a lei de taxa xa en marcha e falaron dunha certa inseguridade xurídica que comeza a vivirse entre a cidadanía. O magistrado na beira falou dun modelo de territorialización da xustiza decimonónico que precisa dunha transición, pero non no sentido que lle pretendería dar esta reforma. Fernández Varela chegouse tamén a este anteproxecto de lei orgánica do Poder Judicial que ten levantado feridas especialmente na realidade do territorio galego, pero tamén se referiu a outras decapitacións dixo da xustiza. Referiuse tamén a que o Goberno Central conta no tinteiro con outros plans para reformar a asistencia xurídica gratuita ou a reforma de importantes aspectos do Código Penal.